Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O luns algunhas adegas de Rías Baixas, entre elas as cooperativas Condes de Albarei e Pacuelola, aproveitaron para recoller as uvas daquelas parcelas que xa estaban nun estado óptimo de maduración. O temporal do martes e os chubascos que seguiron caendo o mércores e xoves provocaron un parón nos traballos de vendima que a partir do venres se xeralizarán. Estamos facendo un inicio pequeniño de vendima, un pouco, bueno, pues para vendimar aquelas parcelas que sí que sabíamos que xa estaban equilibradas, tanto no grado como a acidez, e, bueno, que o mellor que valorábamos que as choivas que van a vir mañán e pasado, pues, bueno, que poderían supor un gran risco, non, para tanto para a calidade como para a cantidade de uva desas parcelas, para evitar, pues, posibles mermas de botritis. Onte e hoxe os técnicos das adegas dedicáronse a comprobar os efectos da auga que caeu nos últimos días e aínda que si hai un número reducido de parcelas nos salnés que presentan focos de botrite, o estado en xeral da uva é moi bo, dos mellores incluso dos últimos 4 anos. Na maioría dos viñedos apenas lle fixo daño, non existen daños que poidan causar posiblemente despois posteriores botritis ou así. E o que si hai un grupo moi pequeno, moi reducido de parcelas, que sí que o mellor pois xa estaban un pouquiño afectadas de botritis, que aí sí que parece que se mantén, pero que urxe sacar xa nestes primeiros días de vendima, non? En xeral, o estado sanitario da uva é moi bo. Eu incluso me atrevería a decir que dos mellores dos últimos anos. A calidade da uva que puidemos constatar onte tamén mellorou moito da semana pasada a esta, e nós, bueno, pois temos moita ilusión con esta vendima porque pensamos que dos últimos anos pode ser das mellores, tanto en cantidad como en calidad. As precipitacións destes días non afectaron demasiado a gradación da uva, polo que a xornada de descanso de hoxe lle vai vir perfecta para recuperar niveis óptimos de en torno aos 12 graus ou superiores, equilibrándose tamén coa acidez. Sí, en algún caso sí que pudo afectar, non en demasía, porque non é algo que poida variar, non estamos falando de 1 grado, moitas veces nin siquiera de medio grado, pero sí é verdad que lle vai a vir moi ben o feito de esperar durante a xornada dos xoves a que seque todo ben, aínda que non chove en todo o día, o mellor vai a ser esperar
que a uva recupere e a partir da xornada de mañán venres a uva vai estar moi seca xa para empezar a cortar cedo, a vendimar cedo, e seguramente vai entrar outra vez recuperada e en condicións para a elaboración. Vendima que se proxecta alongada no tempo, no caso da cooperativa vitivinícola Arousana de entre 8 e 10 días, prazo no que os socios recollerán máis de 2 millóns de kilos de uva nas 1.800 parcelas que cultivan, case metade recollerase só nesta fin de semana. Tamén en Condes planean alongar a colleita ata prácticamente finais de mes. No caso deste ano sí que é verdad que hai moita uva, pois podemos comparala con a vendimia como a do 2013, un pouco sobre as previsións que xa tiñamos xa hai uns meses, quizás un pouquiño máis, pero en principio temos planteado para 10 días que posiblemente, pois o mellor podamos quedar en 9 ou 8 días finalmente. Estamos falando con unha vendima abundante, en cantidade, un pouco aí nos marcará pois tanto a climatoloxía, por si se pode, unha vez que se empece, por si hai que volver a parar ou non, pero bueno, estamos falando dunha colleita abundante que será necesario máis dunha semana. Eu entendo que este ano estamos falando dunha vendima que poida dar hasta finais de setembro. Lagarda Condesa foi unha das adegas de Rías Baixas ás que o temporal colleu en plena vendima, obrigándolles a suspender os traballos durante uns días. Coa expectativa de procesar en torno aos 220.000 kilos de uva albariña esta campaña, a adega está inmersa tamén nun plan de ampliación de produción iniciado hai 3 anos, cando foi adquirida polo grupo empresarial Hill Family Estates. Unha bodega que leva 3 anos, traballando ahora co grupo Juan Gil. En estes 3 anos pasamos de 70.000 kilos no 2013 a 220.000 kilos que vamos facer este ano. O aumento de espazo e capacidade nas instalacións estase a ver acompañado dunha ampliación de viñedo que veñen de plantar nunha parcela xusto en fronte das instalacións. Lagarda Condesa foi unha das adegas galegas que se acolleron ao plan de axudas da Xunta para a reestruturación e reconversión de viña. Este ano de 500.000 euros que puxo en marcha a Xunta de Galicia para a reconversión, o 60%, máis de 270.000 euros se levaron a cabo aquí na de Rías Baixas, na provincia de Pontevedra, polo tanto, unha adega tamén que se colleu esta axuda, así como outras axudas que hai de industrialización de bodegas. Ahora mismo plantamos casi hectárea media, aproveitando este plan de reestructuración de viñedo, e ademais adquirimos 6 hectáreas máis en propiedade privada. A incorporación ao grupo Juan Gil supuxo a necesidade de incrementar o seu volume de produción, polo que non lles basta cos viñedos que teñen en propiedade. Na última campaña non só adquiriron tamén uvas a maiores a viticultores, senón tamén uns 32.000 litros de viño a outras adegas da zona. A súa vista está posta en chegar a procesar en 2 anos ata 300.000 ou 400.000 kilos de uva, froitos que se vinificarán para comercializarse baixo as dúas marcas que posúen nestes intres, Lagarda Condesa e Quentia. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Unha delegación de 26 sumilleres italianos procedentes de Milán achegáronse este luns a Rías Baixas para coñecer os viñedos e a adega de Pazo Baión, en Vilanova. Os expertos integrantes da Asociación Italiana de Sumilleres fixeron esta escapada a Galicia aproveitando un tour que realizaron por Oporto, en Portugal. Viñeron atraídos polas boas sensacións que lles transmitiu o albariño Pazo Baión nunha cata que realizaron en Milán. O Rías Baixas chegou a terras italianas grazas a Antonio Herba, membro da asociación e apaixonado de España, que descubriu os albariños durante unhas vacacións no sur da península e o pasado mes de maio se achegaba a Rías Baixas para visitar varias adegas da denominación. El pecado aún es que la gente es muy interesada, pero no está mucho albariño en Italia, no está mucho exportado. Este es un problema para los productores. No sabemos por qué no están exportaciones en Italia de un tan bonito vino. Herba recoñece que entrar no mercado italiano é unha empresa difícil por ser país productor de viño. Italia tiene 20 regiones y cada una produce vinos. No está una región de Italia, de norte a sur, la Valle d'Aosta, Friuli, Sicilia, todas las regiones italianas producen vinos, todas. Están vinos blancos,
diferentes entre el norte y el sur, porque en Sicilia están vinos blancos, mas son más alcohólicos, pero están regiones como el Vulcano Etna, donde están vinos blancos de altitud, y sí están muy frescos. En el norte los vinos son muy frescos. Están variedades similares, que pueden ser similares. Pero malia esa elevada competencia, este sumiller considera que os Rías Baixas terían un oco no mercado italiano. Son viños únicos, non existe ningún branco parecido no seu país, polo que non entende como os produtores da Deo aínda non teñen unha presenza destacada en Italia. Tenemos muchos vinos en Italia, este vino es de calidad por la frescura, por la acidez, que no es así fácil trobar en Italia en los vinos italianos, que tienen muchas variedades, pero el Albariño no está en Italia. El Albariño es típicamente de aquí, no tenemos nada de nada. A fascinación de erva polos albariños non se reduce á variedade en sí. Gaba o esforzo da denominación de orixe por diversificar o seu abano de produtos, apostando por indagar en novas elaboracións como os escumosos, distintos tipos de crianza e potenciando Rías Baixas como viños de garda. La idea estaba del albariño de añada, yo conocía el albariño de añada, y he descubierto los diferentes tipos sobre Elías, la crianza, las burbujas, por ejemplo. Durante a súa xornada en Pazo Bayón, os prescriptores visitaron os viñedos asistindo ás primeiras labores de vendima, ademais de realizar unha cata de uvas en finca e outra dos albariños da adega. Estes 26 expertos compoñen unha representación dos 4.500 socios que integran a delegación milanesa da Asociación de Sumilleres Italiana. O colectivo, en total, agrupa a 30.000 profesionais en todo o país. Coñecer a terra a orixe dos Rías Baixas, a súa elaboración e as peculiaridades dos albariños foi tamén a misión que trouxo esta semana a denominación a outra delegación de 5 prescriptores, neste caso chegados dende Xapón. Os profesionais iniciaron a misión inversa no Pazo de Mugartegui cunha cata de diferentes marcas na sede do Consello Regulador, onde a responsable do Departamento de Marketing, Eva Mínguez, lles explicou tamén os aspectos máis destacados da DEO. Es muy distinto de catar los vinos en Japón o aquí porque son más frescos y también son añadas del año 2014 y están realmente muy buenas. Y ojalá que siempre llegue con esas condiciones a Japón. As primeiras impresións dos profesionais tras a cata foron do máis positivas, incidindo na boa maridaxe destas elaboracións coa súa gastronomía. Porque Rías Baixas fundamentalmente son vinos blancos y se adaptan muy bien con la comida japonesa. Sí, estamos haciendo un poco de promoción de Rías Baixas en Japón. Por ejemplo, el año pasado hicimos un maridaje con sushi y muy bien, ha salido muy bien. Entonces yo creo que les va a gustar mucho vinos. Sí. Os 5 expertos que estiveron entre o martes e o xoves na denominación son profesionais de venda de grandes almacéns, polo que se agarda que esta misión inversa se traduza nunha ampliación do número de marcas de Rías Baixas que se colocan nos expositores destas áreas comerciais de Xapón. La estantería de grandes almacenes está muy limitado porque básicamente ocupan los franceses, ¿no? Pero yo creo que sí que van a intentar hacer un poco de hueco sí, para poner Rías Baixas. Algunos ya están vendiendo, pero solo una referencia, ¿no? Espero que con esa visita van a ampliar un poquitín más. Segundo explica Checo Conagalla, analista de mercados de alimentación e agricultura na Oficina Económica e Comercial da Embaixada de España en Tokio, os Rías Baixas chegaron tarde ao mercado vinícola xaponés, pero están a facerse un oco moi rápido, grazas, en parte, a esa boa sintonía coa gastronomía do país. Bueno, Rías Baixas han llegado un poco tarde en comparación con otros vinos vinos españoles, por ejemplo, comparación con Cava o Rioja han llegado más tarde, pero sí están extendiendo el conocimiento sobre Rías Baixas. La palabra albariño ya le está sonando mucho a los japoneses, bueno, recientemente, pero está muy bien. Causa tamén deste rápido coñecemento son as accións promocionais que o Consello Regulador ven realizando nos últimos anos en terras niponas. El Consejo Regulador de Rías Baixas se está invirtiendo en Japón, entonces ya no solamente Tokio. El año pasado hicimos seminario en Nagoya, el año anterior hicimos promoción en Kioto y Osaka, o sea, no solamente Tokio, sino ya estamos expandiendo la promoción en otras ciudades grandes.
De feito, as exportacións de Rías Baixas a Xapón prácticamente se triplicaron entre os anos 2006 e 2014, pasando de vender case 34.000 litros de viño a máis de 94.000. O salto máis destacado produciuse o ano pasado, cun incremento no volume exportado de case 20.000 litros con respecto ao 2013. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Hai un mes a banca asinaba co Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas un convenio para facilitar ás adegas o cumprimento da lei da cadea alimentaria e poder pagar as uvas aos seus provedores no prazo establecido pola norma, 30 días despois de finalizada a entrega. Entón, tamén acordaron deseñar produtos específicos para axudar financeiramente o sector e os primeiros comezan a poñerse a disposición dos viticultores, en concreto dos 80 socios da cooperativa de Portas Viña Almirante. Estamos, la verdad, bastante sensibles en este momento con el sector y aparte hay un cambio regulatorio también dentro del sector y de la mano mucho también del Consejo Regulador, ¿no? Pues hemos visto esta oportunidad, ¿no? Y esta necesidad también, ¿no? dentro de lo que son cooperativas, dentro de lo que son empresas bodegas, ¿no? Y lo que estamos un poco es eso, yendo un poquito de la mano y haciendo productos muy a medida de las necesidades. Os produtos abarcados neste convenio entre a banca e Viña Almirante comprenden dende pólizas de crédito a liñas de desconto ou adianto de pagares. La parte buena de este tipo de convenios es que consiguen unas condiciones pues similares a lo que puede ser una gran empresa, ¿no? Y van a ser condiciones similares para todos los cooperativistas adheridos a esta bodega, ¿no? É unha ferramenta de traballo que nos vai permitir axilizar as xestións en canto ao pago da uva, non? Pero daqui a un futuro non vendo tanto como un problema inmediato. Uva que en Viña Almirante comezarán a colleitar cara a finais de semana. Agardan que a vendima deste ano marque cifras históricas para a cooperativa, roldando os 600.000 kilos de uva, unha cifra próxima á gran colleita do 2011. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.